imos pasar á parte principal. E na parte principal imos traballar sempre ca goma facéndolle un nó, de acordo? Entón, ímonos a colocar no chan, imos a xuntar os pés, máis ou menos, xuntamos os nocellos e imos facer primeiro aí un nó. Canto máis apretedes, máis intenso vai ser o exercicio, así que máis ou menos os pés facedio cos pés separados a anchura das cadeiras, e aí apretamos. Aí está, o nó feito. Entón, vámonos colocar en cuadrupedia. Aí, colocamos nos nocellos, Raquel. Espérate, xa non sei onde teño nada. Aí está. Aí, ben, e o que imos facer é mantendo a posición de cuadrupedia, máis debaixo dos sombreiros, xeonllos separados ancho das cadeiras, as puntas dos pés sempre no chan, separamos, arrastrando os pés e volvo á posición de inicio. Traballando aí a zona dos glúteos, zona de aductores, e fago isto unhas 3 repeticións, de acordo? Mantendo sempre os pés no chan. Iso é, se nos costa moito así non pasa nada, apoiamos os antebrazos para non fastidiar aí os pulsos. Van 6, se non me equivoco, 7, 8, 9, e na 10ª vou a manter aí separado, aguanto 3 respiracións profundas. Unha, embigo cara dentro, 2 e 3. Relaxo uns segundos atrás. Bueno, tiraba un chisco, a verdade é que tiraba un chisco, pero temos feito exercicios máis duros. Exercicio fácil, pero que vais a notar o traballo. Veña, volvemos a colocarnos. O lombo recto, collemos aire e exhalo, separando puntas dos pés. E volvo á posición de inicio. Sempre mantendo un mínimo de tensión na goma. Van 3, 4. Ides notando o traballo? Sí. Nótase. Parece que non, pero sí. 6, 7, 8, 9... E a 10ª, como antes, mantemos separados e aguantamos 3 segundos. Envío cara adentro. E última. Moi ben, relaxamos atrás. A clase de hoxe gustoume cos exercicios das gomas, sí. Xa lles teño cariño. Ao principio non tiña así boa relación con elas, pero ahora gústame. E agora, no seguinte exercicio, imos levar as gomas cara aos xeonllos. Tal cual están, levámonos un poquinho cara adiante, pero debaixo, de acordo? Debaixo do xeonllo, aquí nesta posición. Aí. Moi ben. Agora, imos aplicarlle un poquinho máis de intensidade. Ahora, imos estar en isométrico, mantendo aí os xeonllos separados da esteira, pero tamén imos abrir esas pernas, de acordo? Imos separar os xeonllos. Entón vou a manter arriba unhas 10 repeticións, aguantando a posición, abro e pecho, de acordo? Entón, imos arriba, xeonllos separados da esteira, e aquí, nesta posición, lombo recto, separo os nocellos. Iso é, moi ben. Van 6, 7, 8, 9, envío cara adentro e 10. Relaxamos. Foi a primeira clase que me gustou con goma, ou unha das primeiras. Fixémolo ben, aí concentrado, e a verdade é que sí que tiraba. Imos a posición de inicio, máis anchura dos sombreiros, xeonllos separados anchura das cadeiras, levanto eses xeonllos do chan uns centímetros e aí comezo a abrir e volver á posición de inicio. 2, 3, 4, 5, mantendo sempre as puntas dos pés no chan.
6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos atrás. Parece que non, pero... Tira, sí, señor. Pois a clase pasou moi rápido. Foi moi intenso porque eu necesitaba estar moi concentrada. De feito, creo que non falei nada. O seguinte exercicio que imos facer é algo que gustalle moito facer a Anxo, que a posición do can mexando. Ben, imos a abrir a perniña flexionada cara ao lado, imos a colocar agora os antebrazos no chan, para non cansar aí os pulsos, xeonllos separados a anchura das cadeiras, cómodos debaixo dos sombreiros, e agora vou a colocar, pero a goma, a perna que imos traballar, a goma ten que estar por encima do xeonllo, vale? E a outra queda abaixo. Imos comezar ca dereita. Entón, mantendo esa posición, collemos aire e exhalo, elevando a perna flexionada cara a un lado. 2, 3, 4, elevamos o xeonllo ata a altura do glúteo. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxo uns segundiños e mentras vou cambiando a goma de posición, a que estaba arriba pasa abaixo e viceversa. Cargo me estira máis, pero mexar mexou ben, penso eu. Perdón. Veña, colocámonos na posición de inicio, collemos aire e soltamos arriba. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxo atrás. Costábame un pouco estirar a perna porque a elasticidade non é o meu. E todo o que sea subir a perna horizontal ou verticalmente cóstame un pouco. Cambiamos. Imos repetir de novo, cambiando de perna, outra serie máis. Cómodos debaixo dos sombreiros. Xeonllos separados a anchura das cadeiras, lombo reto, collo aire, solto arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Cambiamos. Moi ben. E imos aló. Collemos aire, soltamos. Abrindo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxo atrás, uns segundiños. O exercicio do can fíxome gracia. Era como... pois como fan os cans para vexar, xa non tampouco ten máis. Moi ben, o seguinte exercicio que imos facer é cas gomas nos nocellos, pernas estiradas, o corpo completamente estirado, imos traballar unha perna que é a que imos elevar, de acordo? A outra mantémola no chan. É moi importante, cada vez que estendo cara arriba, mantendo un mínimo de tensión. Cando vou baixando a cousa vai afloxando, volvo a subir. Non fai falta volver á posición de inicio, vale? Para que sexa intenso. Veña, seguimos. Van 2. Van 3. Envigo cara adentro. 4. Aí. Sempre tensión a goma. 5. 6. 7. Activamos core. 8. 9. E 10.
Imos cambiar agora de perna, mesmo exercicio, collemos aire e subimos. Iso é, baixamos e de novo, traballando aí esas pernas, activando o core, todo exercicio, embigo cara adentro, van 5, van 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundiños. É verdade que había que mover a goma, pero bueno, nin tan mal. El iba dicindo, e eu como levaba pantalóns longos non tiña problema.